Bos días. Empezamos, rematado o Consello da Xunta de Galicia, o Consello Ordinario, paso, como sempre, a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, a proposta da Consellería de Vivenda non é exactamente, como saben, prácticamente todos os consellos levamos un acordo para poder cumprir ese compromiso de duplicar o parque de vivendas. Nesta ocasión, o que fixemos, despois de moitísimos consellos levando acordos executivos, foi examinar un balanzo de todo o feito ata agora e das previsións que temos de cara ao futuro. Saben que para cumprir este compromiso de duplicar o parque público de vivendas promovido pola Xunta e, ademais, favorecer a colaboración público-privada para facer vivendas con precio social, estamos combinando varias fórmulas. A primeira, pois eso, a promoción directa por parte da Xunta de Galicia, colaborar cos concellos para que cedan parcelas titularidade municipal nos que a Xunta poida facer vivendas de promoción pública e, ademais, de crear, xa está promovendo vivendas a sociedade Bipugal, executar un orzamento que aumentou neste ano 2025, que estamos executando, triplicamos a partida para a vivenda pública e solo residencial 126 millóns de euros, pois ir executando todo ese orzamento propio da Xunta de Galicia que está consignado para executar estas políticas. Pois, hoxe, este balanzo, este informe que veo o Consello da Xunta de Galicia, o que acredita é que neste momento están en marcha, en diferentes fases de execución, 3.000 novas vivendas de promoción pública, en concreto 2.943, algo menos de 3.000. Decía que están en diferentes fases de execución e o investimento, que ahora mesmo está mobilizado con estas casi 3.000 vivendas, algún bensa do exercicio orzamentario anterior, é de 208 millóns de euros que están licitados, xa, e en algunha, como decía, en algún tipo de, en diferentes fases de execución, depende cando foran acordados temporalmente o seu inicio. Por lo tanto, en ano e medio de legislatura avanzamos cara ao obxectivo de que o 75% das 4.000 vendas comprometidas xa estean en marcha. 825 están xa en construción, que é o 28%. E a previsión é que xa durante o ano que ven as primeiras poidan estar rematadas e ser entregadas durante o ano 2026. Pero xa o 28%, case unha terceira parte, 825, se atopa neste momento construíndose. Outras 2.062 están en proceso de ou ben redactándose o proxecto, algunhas e moitas xa proxectos redactados e licitados. Recordarán que en moitos casos, nos acordos que foron vindo o Consello, aceptábamos, por exemplo, cesións de parcelas municipais e xa, no mesmo acordo, licitación da redacción do proxecto. Pois todo iso nos leva a que 2.062 estén co proxecto en redacción, algunhas a pique de entregarse, e moitos proxectos licitados. En canto teñamos o proxecto, licitamos a construción. E despois hai 56 vivendas que xa teñen licitada a execución, adxudicaránse moi proximamente, en pouco tempo, e xa empezará a súa construción. Neste balanzo destaca, ademais, a colaboración cos concellos, todos aqueles que, cumprindo os requisitos que pedía a Xunta de Galicia para promover vivenda pública, nos cederon parcelas da súa titularidade, todos eles teñen vivendas en execución ou que se executarán proximamente. Son os concellos da Coruña, Teo, Lugo, A Estrada, Lalín, Pontevedra, Ames, Carballo, Narón e San Ciroá das Viñas. Son concellos gobernados por diferentes forzas políticas, co cal isto acredita, primeiro, o interese deses concellos por encima de calquer outro condicionante, cousa que agradecemos, e a nosa determinación de que todos aqueles, con independencia da súa cor política, da cor política do seu goberno, si queren colaborar coa Xunta de Galicia e ceder terreos, a Xunta de Galicia actúa en consecuencia, os acepta e licita vivenda. Por tanto, seguimos avanzando con paso firme, e reitero, o compromiso da Xunta de Galicia de cumprir o que dixemos de que duplicaríamos o parque de vivenda de promoción pública. Este balanzo se refere a vivenda promovida directamente pola Xunta de Galicia. Noutra ocasión analizaremos tamén un informe en Consello da Xunta de Galicia como está o Estado respecto das vivendas de promoción privada con colaboración da Xunta de Galicia para que teñan un precio público ou de compra ou de aluguer.
Sigo o cambio de acordo coa Consellería de Vivenda na súa faceta de planificación de infraestructuras, ou se acordamos someter a información pública o proxecto de ampliación e mellora da estrada PO 230. O seu paso, este é un tramo de 4,2 kilómetros polos concellos de Campolameiro e Cerdedo-Cotobade. Perdón, o tramo é de 5,3 kilómetros, o que son 4,2 é o investimento previsto. 4,2 millóns de euros o investimento, 5,3 kilómetros o traxecto que imos ampliar e mellorar. Vais ensanchar a vía, aumentar o radio das curvas e incorporar varios cambios de sentido. E a previsión, se aprobamos a someter de información pública, é aprobar o proxecto no primeiro trimestre do ano que ven e seguidamente xa licitar as obras, e isto entra dentro da política que queremos impulsar a Xunta de Galicia, atención ás grandes vías de comunicación que son titularidade da Xunta de Galicia, rematar ou mellorar con desdoblamentos todo o que se estaba escomenzado, estamos facendo no Baixo Miño, na Estrada, agora na Santiago Noia, pero tamén hai que atender, se falamos de fixar poboación no rural, as vías que comunican o noso rural, mellorar, como vai ser neste caso, as vías que xa existen para dotar de servicios axeitados ás persoas que tamén viven nesas vilas. A proposta da Consellería de Presidencia, a cambio de acordo, dentro das súas competencias en materia de política deportiva, hoxe acordamos asinar un convenio de colaboración co Concello de Sarria para realizar melloras no Estadio Municipal da Ribadela. Son, en total, 737.000 euros, dos que a Xunta de Galicia vai aportar o 70%. 516.000 adicaránse a renovar o céspede artificial, mellorar a iluminación, para poder usalo tamén de noite, ahora non se pode, ou modernizar gradas e vestiarios. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe acordamos integrar o Centro de Interpretación da Música de Raíz, que está no Concello de Quiroga, no Sistema Museístico Galego. Está xestionado este centro de interpretación pola Fundación Legar e alberga arquivos sonoros recollidos por toda Galicia durante os últimos 50 anos, material audiovisual e discográfico, 1.200 reproducións de instrumentos populares, medio cento de pezas antigas orixinais e con esta integración, que vai ser ademais o terceiro centro de interpretación dos que existen en Galicia que se integran na rede museística, xa está o Centro de Interpretación da Torre de Hércules e o Centro de Interpretación do Muiño do Pan de Bamonde, integramos no sistema museístico galego con todas as ventaxas que ten a efectos de promoción, difusión, acceso á liña de axudas públicas, accións formativas, todo o que supón estar nesta rede, neste sistema museístico galego, no que, con incorporación de OSE, hai 93 entidades integradas. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Facenda nas súas competencias de Antega, presentouse un balanzo de unha circunstancia moi significativa que creemos que vou salientar e analizar, que é a progresiva incorporación das entidades locais aos sistemas de protección de ciberseguridade, co cal todo o que denota en materia, a hora de detectar que existe este problema e as vías que estamos adoitando para solucionalo. A Xunta leva tempo ofrecendo servicios avanzados, os mesmos que temos nós de ciberseguridade, aos concellos e outras entidades, as universidades, as diputacións, levámonos facendo no ano 2021. Hai un acordo marco dotado con 30 millóns de euros para prestar este servicio ás diferentes administracións, entidades públicas que así o desesen durante 4 anos. Pois o que acredita, o que constata o informe que se examinou o Consello, é que no último ano aumentou sensiblemente o número de entidades locais que se acollen ao sistema ofrecido pola Xunta e, polo tanto, que empregan as ferramentas de ciberseguridade que lles ofrece a Xunta de Galicia. Concretamente, o número multiplicouse por 4 no último ano, por iso decía que a detección dun problema e poñerlle vías de solución. Son 109 os concellos que agora mesmo están acollidos a esta rede e as 4 diputacións. Hai un ano eran só 26 municipios.
Que supón estar nesta rede? Pois, primeiro, que se monitorizan os servizos electrónicos que ofrecen por internet os concellos, os portais, as páxinas web, para esa monitorización e para detectar puntos vulnerables, prácticas inseguras, unha vixiancia digital permanente para evitar fraudes como poden ser roubo de contrasinais, a creación de webs similares fraudulentas, uso non autorizado de logotipos ou nomes das entidades locais. Bueno, toda esta vixiancia neste último ano permitiu xerar 2.000 alertas de posibles fraudes, de ciberataques ás entidades locais de Galicia. No último ano non, son nos primeiros 6 meses deste ano foron detectadas por esta rede na que están agora 2.000 alertas de posibles fraudes, ataques, en definitiva, un problema que somos coñecedores e que, sobre todo, as entidades locais de menor tamaño necesitan un amparo superior para defenderse frente a estes ciberataques e, por lo tanto, esta rede, que, insisto, medrou, aumentou, multiplicouse por 4 o número de concellos que están amparadas, é unha boa constatación do problema e do que estamos facendo para intentar solucionalo, que, ademais, ofrécese formación as persoas que manexan as ferramentas tecnolóxicas nos concellos, servicio técnico, auditorías, todo o que pode redundar nunha maior protección en materia de ciberseguridade. Cambio de acordo, a proposta da Consellería do Mar, hoxe acordamos destinar 2,8 millóns de euros a axudas para apoiar a chamada Organización de Produtores Pesqueiros de Galicia. As OPP existen 9 en Galicia e adícanse a promover unha actividade pesqueira sostible, reducir as capturas non desesadas, mellorar a trazabilidade dos produtos do mar, loitar contra a pesca ilegal e con estas axudas, casi 3 millóns de euros, 2,8, o que van poder estas 9 OPPs financiar iniciativas para mellorar a pesca extractiva, promover as artes artesanais, facer estudos de mercado das capturas das zonas nas que están, incorporar tecnoloxía, todo isto que poden facer con esta axuda da Xunta de Galicia de casi 3 millóns de euros para 9 organizacións, para 9 OPPs, organizacións de produtores pesqueiros. Sigo no sector primario, a medio rural e dentro da política agraria común, como agora mesmo estamos loitando e buscando alianzas no seo do Comité de Rexións para intentar frear a centralización e a reducción prevista en Europa. Xa se está materializando, por desgracia, hai que intentar revertir a disminución de fondos para a PAC. O primeiro que temos que facer é unha boa execución dos fondos que se asinan a Galicia por este apartado. No mes de xuño xa completamos o pagamento de todas as achegas correspondentes á política agraria común do ano 2024. Sempre quedaba algún resto por cuestións de tramitación, de presentación de solicitudes, pero xa hai 3 meses que todos os desembolsos correspondentes ao ano pasado están feitos e isto nos permite, cando isto é así, cando hai esta boa xestión, dedicar fondos complementarios se é posible. E foi o que fixemos e o que acordamos hoxe. Hoxe acordamos aboar, o faremos esta mesma semana, entre esta semana e a que ven, un pago complementario da PAC de 2,4 millóns de euros que beneficiará ao redor de, son pequenos pagos, pero moitos beneficiados, 21.000 agricultores e gandeiros galegos. Por lo tanto, con estes 2,4 millóns de euros que se engaden con este acordo, quedan repartidos 216 millóns de euros entre 22.500 agricultores e gandeiros galegos con orixen nos fondos PAC e agora mesmo estamos inmersos no pagamento do ano 2025. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Sanidade e dentro das políticas de cuidado da saúde mental e da colaboración que vimos facendo dende hai moitos anos con 16 entidades que xestionan centros de rehabilitación psicosocial e laboral, que o que fan é axudar no eido da saúde mental aos pacientes de saúde mental e as súas familias nestes centros o que se dedican é dar ese asesoramento, apoio para promover a súa plena integración social, a súa rehabilitación, integración social e laboral dos enfermos de saúde mental. Isto é o que se dedican estes 29 centros de rehabilitación psicosocial que existen en Galicia e hoxe o que facemos é destinar 13,6 millóns de euros, que é un 33% máis
do que... Perdón, 13,6 millóns de euros que permite incrementar nun 33% as prazas dispoñibles nos centros de rehabilitación psicosocial que existen en Galicia. Chegan ás 1.263 con este incremento do 33% e con esta colaboración da Xunta de Galicia de 13,6 millóns de euros. Non teño aquí, perdón, o dato do que aumenta, pero ese aumento permite incrementar nun 33%, as prazas dispoñibles nos centros de rehabilitación psicosocial que existen en Galicia. Esta dotación é para o mantemento das prazas durante os próximos 2 anos. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Emprego, hoxe demos o visto e prace a unha nova edición dun programa de moito éxito e moi ben valorado polos destinatarios. Estou falando do programa de mentoring para axudar os autónomos a consolidar os seus negocios. Somos a comunidade autónoma con maior peso dos traballadores por conta propia no tecido productivo, maior comunidade autónoma en toda España, con presencia de autónomos, e os máis de 12.000 autónomos supoñen pois alrededor do 20% do total das afiliacións á Seguridade Social. Por lo tanto, teñen moitísimo peso, moitísima incidencia na nosa economía e este programa de mentoring vai orientado a axudarlles na consolidación das súas actividades. De feito, para acollerse a este programa hai que levar un mínimo de 3 anos e medio xa desenvolvendo actividade, é dicir, hai consolidación de actividades xa iniciadas bastante consolidadas e isto é a axuda definitiva. Como decía, 287.000 euros para 200 autónomos que van contar co acompañamento e asesoramento de expertos durante 12 meses para mellorar a súa competitividade e poder chegar a novos mercados. Desde a posta en marcha deste programa de mentoring, insisto, con bastante éxito e bastante aceptación entre os autónomos, a Xunta apoiouse a máis de 1.000 persoas autónomas en Galicia, as que se engadirán agora estes 200 coa axuda que hoxe aprobou o Consello da Xunta de Galicia. Cambio de acordo, voume á Consellería de Economía, hoxe acordamos a declaración dun novo proxecto industrial estratégico, un novo PIE. Afecta a planta de produción, a futura planta de produción de biometano que a entidade Lugaz Bioenerxía vai construir no polígono do Ceao en Lugo. Isto está enmarcado dentro da aposta da Xunta de Galicia polas industrias verdes. Estará situada ao carón das instalacións de Leite Río no polígono do Ceao, que é o promotor principal, e adicarase a transformar os restos orgánicos da fábrica de Leite Río, principalmente, e tamén de todas as explotacións agrogandeiras que estean próximas, transformación en gas natural e fertilizante. O investimento vai ser de 7,5 millóns de euros e a previsión é que está en funcionamento a mediados do ano 2028 no polígono Ceao en Lugo. Volvo ao sector primario, Consellería de Medio Rural e dentro da colaboración que xa viñamos mantendo nun proxecto, nun POCTEC con Portugal para promover a xestión sostible dos terreos agrarios. Damos un paso máis adiante nestes momentos absolutamente necesario e comprensible para reducir os riscos de lumes nos montes. E, por lo tanto, o que acordamos hoxe foi asinar, que vai ser quen execute un convenio con o Concello de Monterrei para levar a cabo unha serie de medidas que contribuyan a dinamizar a zona, unha gran parte da zona que foi queimada nos incendios no mes de agosto, para minimizar futuros riscos de incendios. O investimento vai ser de 259.000 euros. Que medidas se van levar a cabo? Pois restauración e mellora paisaxística na zona, por exemplo, habilitando un camiño paralelo ao río Rubín, poste en marcha novos servicios, construción de 2 pontes, preparadas ademais para o paso dos medios antiincendio, rehabilitación da Praza da Fonte, mellora no firme da Praza do Campo, fixación de población no rural e medidas de sensibilización e concienciación para mellorar a prevención e xestión de riscos vencellados ao clima. Por lo tanto, actuamos a través dun proxecto transfronterizo nunha das zonas máis afectadas polos lumes. A proposta volve á Consellería de Economía e tamén dentro das actuacións a levar a cabo despois da vaga de lumes e tendo en claro que
vímolo dicindo especialmente estes días que unha maneira idónea de loitar contra o lume é reducir o abandono das actividades no monte que contribuyen á súa limpeza e, polo tanto, un terreo traballado e un monte ordenado axudan, sin dúbida, a previr os incendios ou, se se producen, minimizar as súas consecuencias. A industria forestal, que representa un 1,7% do Produto Interior Bruto en galego, é unha gran aliada, sen dúbida, na loita contra o lume a través da ordenación e explotación dos terreos. Foi declarada a industria forestal en Galicia, como saben, sector estratégico e, polo tanto, eso determina que a Xunta de Galicia arbitre medidas de apoio. Hoxe aprobamos unha nova que é darlle o visto bo á distribución das axudas convocadas pola Xunta de Galicia para mellorar a competitividade da cadea Monte Industria. Son 10 millóns de euros que van beneficiar a 86 beneficiarios. Duplicamos o volumen de fondos respecto á última convocatoria. E, ademais, con isto hai unha previsión de mobilización. Estamos falando de empresas. Con estes 10 millóns de euros, a previsión é mobilizar outros 27 millóns de euros. Os beneficiarios van poder recibir ata 200.000 euros para mercar maquinaria, para mercar mellorar as súas instalacións, para poder facer medicións, perimetracións, todo o que leva o traballo do monte. A maioría a distribución é de Coruña e Lugo 29 axudas en cada provincia, en Pontevedra 15 e en Ourense 13 axudas dirixidas a empresas que están na cadea Monte Industria e en explotación forestal, basicamente, o principio da cadea. Cambio de acordo, Consellería de Medio Ambiente, e recordarán que a semana pasada aprobamos unha importante iniciativa. Galicia vai ser pioneira na aprobación dunha lei do clima, con ese objetivo de acadar a neutralidade climática 2040 como tope, tanto como decir que lograr o equilibrio en Galicia entre as emisións de gases contaminantes e a súa absorción de xeito natural. Pois con este objetivo, con esta meta, ademais da lei que regula todo o necesario para conseguir este objetivo, seguimos dando pasos complementarios. Foi o que fixemos hoxe, e hoxe o Consello aprobou o decreto, tamén primeira comunidade autónoma que vai ter este decreto, que regula o primeiro mercado de créditos de carbono que vai existir en Galicia e que vai permitir que empresas e entidades compensen as emisións que poidan facer debido á súa actividade. Como decía, imos ser a primeira comunidade autónoma en habilitar unha plataforma virtual que porá en contacto os promotores de actividades, as industrias que xeren créditos de carbono, poñerá en contacto os interesados en mercar estes créditos, é dicir, industrias que xeren emisións de carbono, coas entidades que xeren os créditos que lle interesan estas industrias para a compensación. Estou falando de entidades que promovan proxectos de reforestación, que se adiquen á restauración do ecosistema mariño, enerxías renovables, prácticas agrogandeiras sostibles. Todo isto supón unha xeración de créditos de carbono que poderán ser adquiridos por estas empresas que fan emisións para conseguir esa neutralidade. Cada tonelada de CO2 absorbida vai ser igual a un crédito de carbono. Isto que vai establecer este decreto. A compra é voluntaria, non estamos falando daquelas empresas obrigadas por normativa a adquirir créditos de carbono. En principio, unha adquisición voluntaria, pero moi ventasosa para incluso algún particular, pode facelo se así o desesa, pode mercar os créditos que queiran, sin límite, e, ademais, esta plataforma vai permitir facer as transaccións con total seguridade, garantía e trazabilidade. Os proxectos que se poidan ofrecer como xeradores de créditos de carbono terán que pasar unha avaliación inicial que fará a Xunta de Galicia. Ademais, estarán sometidos a revisións periódicas para acreditar que esa xeración de créditos de carbono se sigue mantendo e, por tanto, poden ser adquiridos por aqueles que fagan emisións. Todo isto é un proxecto chamado Cicle CO2 que conta con un investimento de 6,8 millóns de euros que será o coste de poñer en marcha este decreto que fai darlle amparo xurídico a esta plataforma de intercambio de créditos de carbono de xeito digital. A previsión é que no primeiro semestre do ano 2026 esta plataforma estea operativa e poida xa favorecer os intercambios. Penúltimo acordo
voume a Consellería de Educación un tema absolutamente fundamental, que é a loita contra o acoso escolar e todas as consecuencias indeseables que se producen cando ocurre un caso de acoso. Dixemos sempre tolerancia cero frente a calquera tipo de violencia. O último acordo que presentará a Consellería de Política Social, a Consellería de Política Social, vai tamén neste sentido, pero este concreto, promovido pola Consellería de Educación, vai, como decía, orientado a previr e actuar cando se produzan os casos de acoso nos centros escolares, que teñen que seguir sendo espazos seguros e libres de calquera violencia. Temos dito moitas veces, os abusós non poden ter cabida nos colexios galegos e, polo tanto, para isto hai que actuar. Hai un obxectivo marcado, este que acabo de decir, un deseño. No ano 2024 aprobamos o Plan Integral contra o Acoso, que recordarán que ten unha serie de medidas, os puntos laranxa, que son buzóns físicos ou virtuais, donde de xeito anónimo se poden poñer de manifesto situacións que se están producindo de acoso escolar, equipos específicos e formados para actuar ante unha situación deste tipo, e a rede de concellos contra acoso escolar. Bueno, pois isto que ven todo do plan do ano 2024 deriva nun paso máis que hoxe damos coa aprobación deste sistema, o termómetro de acoso, así se chama, que supón darlle aos docentes de xeito inmediato xa, nos vindeiros días, unha ferramenta online que poida previr e detectar casos de acoso e, se se detectan, poder empezar a actuar. É un cuestionario digital que os docentes poden activar en calquera momento de xeito inmediato, pode ser en todo o centro, pero tamén pode ser nunha aula concreta, cando teñan sospeita de algún problema de convivencia escolar. Vai dirixido ao alumnado de quinto e sexto de primaria ou de ESO ou de bacharelato. Os estudantes responderían de xeito totalmente anónimo e confidencial este cuestionario e o programa vai xerar de xeito automático un informe detallado con indicadores clave sobre convivencia, benestar emocional, sinais de alerta e, en función dos resultados deste cuestionario, que estará, insisto, organizado para arrosar resultados indicativos e fiables, a dirección do centro vai ser encargada de avaliar o resultado deste cuestionario, destas enquisas, e se se detecta un posible caso, o equipo de convivencia que existe en cada centro actuará e investigará o sucedido e, de confirmarse, activa o protocolo. E o protocolo é protección da vítima, comunicación ás familias nos casos máis graves, traslado á inspección educativa, intervención psicoeducativa e todas as medidas que están previstas. E, ademais, os resultados destas enquisas integraránse nunha plataforma centralizada que lle vai permitir a Xunta avaliar periódicamente o estado da convivencia escolar en Galicia. Existe xa a enquisa de diagnose que está dirixida a toda a comunidade educativa, que é unha enquisa que se fai de xeito periódico, profesores, familias, alumnos, traballadores dos centros, para testar o clima de convivencia. Isto xa existe e estáse aplicando, dende hai casi faise cada 2 anos, pero é algo diferente, un instrumento para cando se detecte un caso concreto e vai dirixido especificamente aos alumnos que están nunha clase onde se poida ter detectado un perigo de acoso, de posta en cuestión da convivencia, irá, e ademais será, non é periódico, de xeito inmediato, se activará con todas as súas consecuencias. A Consellería de Educación dará explicación máis detalladas do seu funcionamento, empezará ahora un proceso de formación dos docentes, pero entendemos que é un instrumento necesario para poder facer actuacións inmediatas cando os síntomas son moi evidentes, máis alá da enquisa de convivencia, que, insisto, se fai periódicamente e de xeito xeral a toda a comunidade educativa, non a unha clase concreta ou a un centro concreto. E, por último, a proposta da Consellería de Política Social e tamén, como decía, enmarcado na loita contra todo tipo de violencias nas que a Xunta de Galicia ten que estar en primeira liña, ou se actuamos contra a violencia, por desgracia, cada vez máis presente, cada vez máis con fórmulas máis complexas que se produce nas redes. A violencia nas redes ou nas ferramentas tecnolóxicas, redes sociais, inteligencia artificial, son grandes oportunidades, pero tamén xeneran, como todos sabemos, importantes riscos, e a Xunta de Galicia entende que é preciso contar cunha normativa específica
que protexa as principais vítimas de violencia digital, mulleres, menores, colectivo LGTBI, das posibles casos de violencia realizada de xeito digital. É unha das maneiras que adopta na actualidade a violencia machista, en moitos casos, e ademais está moi vencellada a violencia sexual. Por lo tanto, o que facemos hoxe foi dar un paso adiante e darlle iniciar, por acordo do Consello da Xunta de Galicia, os trámites para aprobar a futura Lei Galega de Acoso e Violencia Digital. Galicia será a primeira comunidade de España en contar cunha normativa específica nesta materia. Pero para darles máis detalles, doy a palabra ao Consello de Política Social. Bueno, pois moi bons días. A nosa comunidade ten unha legislación moi avanzada en materia de prevención e tamén de loita contra a violencia de xénero. De feito, a Lei Galega para a Prevención e o Tratamento Integral da Violencia de Xénero contempla como unha forma de violencia de xénero a violencia digital ou a violencia en liña contra as mulleres. Non hai dúbida de que as novas tecnoloxías da información, as novas tecnoloxías da comunicación, como poden ser Internet ou as redes sociales, brindan grandes posibilidades, pero tamén presentan importantes riscos. Os datos son moi claros nesta cuestión. Son maioritariamente as nenas, as adolescentes e as mulleres, en xeral, as que son o seto da chamada violencia digital. Cando falamos de violencia digital, falamos do ciberacoso ou do ciberbullying, é dicir, o ciberacoso grupal cando dúas ou máis persoas se coordinan para acosar de forma repetida a unha persoa. Ou tamén o ciberacoso a través dos bots, a través das contas falsas, entre outros moitos. Pero cando falamos da violencia digital, temos que falar tamén en moitas ocasións de violencia sexual. Cando se unen estes dous tipos de violencia, a violencia digital e a violencia sexual, as nenas, as adolescentes e as mulleres son aínda máis vulnerables. Este dobre tipo de violencia está, por exemplo, no envío non consentido de mensaxes de contido sexual ou tamén na difusión non consentida de material sexual. Por iso, consideramos necesario dotar a nosa comunidade dunha legislación específica que permita, en primeiro lugar, adoptar medidas integrais para a sensibilización, para a prevención e para a detección do acoso e da violencia digital, así como tamén continuar apoiando a todas as persoas que as sofren, especialmente os colectivos máis vulnerables como menores, mulleres e persoas LGTBI. Hoxe, polo tanto, damos un paso adiante, un paso moi importante neste sentido co inicio dos trámites da Lei Galega de Acoso e Violencia Digital. Galicia será a primeira comunidade autónoma a nivel nacional en dispoñer dunha normativa destas características. E por iso queremos contar coa participación de entidades e tamén de particulares para enriquecer este texto. Por iso, a partir de mañá mesmo e por un período de 15 días, someterase a consulta pública previa o anteproxecto de lei que ten 5 obxectivos principais. En primeiro lugar, definir os conceptos de acoso, definir o concepto de violencia digital. En segundo lugar, fixar principios e actuacións. En terceiro lugar, establecer medidas de sensibilización, de prevención e de detección. En cuarto lugar, posibilitar a debida formación nesta materia de todo o persoal da Xunta de Galicia, pero tamén das forzas e corpos de seguridade do Estado. E, en quinto lugar, artellar medidas de protección e de apoio integral a todas as vítimas. Para a elaboración deste anteproxecto se tivo en conta as aportacións de diversas entidades sociais, como, por exemplo, a Asociación Stop Violencia de Xénero Digital, que, como saben, é unha organización que leva moitísimos anos traballando neste campo e a que hoxe lle quero agradecer públicamente a súa profesionalidade e a súa permanente implicación. Pero tamén para a elaboración deste texto se tiveron en conta as máis de 15.000 persoas que foron atendidas durante os meses de verán nos puntos lila dos principais festivais, a maioría, por certo, xente moi xoven, e toda esta información foi utilizada para poder detallar o contido desta lei que comezamos hoxe.
Entre as propostas que se recollen nesta nova iniciativa legislativa destacan, en primeiro lugar, a posta en funcionamento dun servicio autonómico de borrado da pegada digital. Se trata de dous temas. Por un lado, de facilitar a eliminación de calquer tipo de material digital accesible nas redes sociais e que se usou como instrumento de acoso ou de violencia, posibilitando a restauración da reputación da vítima. E, por outro lado, é moi importante tamén a detección de calquer tipo de dispositivo de xeolocalización non consentido. De ambos temas se encargará a propia Xunta de Galicia, porque ten como obxectivo axudar as vítimas a recuperar o seu proxecto vital, tamén darlles cada vez maior tranquilidade e garantirlles o seu dereito á reparación simbólica. En segundo lugar, e outra medida contemplada neste texto normativo, é a creación de un espacio virtual, un espazo onde todas as vítimas poderán recibir asesoramento gratuito para poder previr calquer outro tipo de ataque ou suposto de violencia digital. A finalidade é que as vítimas saiban sempre como reaccionar, que tomen todas as medidas necesarias ante o acoso e as violencias que sofren a través dos seus ordenadores, dos seus teléfonos móviles, das súas tablets ou a través de calquera outro dispositivo. En terceiro lugar, tamén se desenvolverán programas psicopedagóxicos de intervención especializada en adiccións e en novas tecnoloxías que están dirixidos a todos os menores de Galicia e tamén ás súas familias. Estos programas incluirán servicios de prevención, servicios de orientación, así como de tratamento e de formación específica de todos os profesionais. Así mesmo, seguiránse introducindo medidas de prevención, de sensibilización nun ámbito moi importante, un ámbito fundamental como é o ámbito educativo, tanto na etapa de secundaria como tamén no ensino universitario. Por iso se vai a poñer a disposición de todo o alumnado ferramentas para poder denunciar calquer tipo de acción de violencia digital, incluídos nos medios telemáticos ou nos medios digitais. En definitiva, esta nova normativa, insisto, única en España e das primeiras a nivel europeo, será unha ferramenta moi importante e necesaria para combater as diferentes expresións e as novas formas que adopta a violencia de xénero a través das novas tecnoloxías. Será a primeira vez que un goberno autonómico lle axude a todas as vítimas a recuperar a súa reputación digital. Isto é todo, moitas gracias e quedo a disposición para calquera dúbida. Buenos días. En Santiago, milleiros de persoas cuestionaron a política da Xunta e pediron a súa dimisión. Vai a tomar algunha medida ao respecto? E tamén pedían algunha medida concreta como que se manteña a moratoria do eucalipto ou tamén a creación dun servicio público de brigadas forestais. Tamén se toma nota destas demandas. Gracias. Sí, mire, como sempre que me pregunta por unha manifestación, eu les comezo mostrando o meu respeto polas persoas, por todas, lógicamente, pero especialmente por aquelas que estaban de boa fe, que supoño que algunhas se verían bastante sorprendidas véndose rodeadas de bandeiras e consignas independentistas. Por lo tanto, a miña valoración é que se o que se pedía era que a Xunta adoptara medidas, a Xunta xa se está adoptando. Foron anunciadas na comparecencia do martes e que, ademais, algunhas xa se estaban executando, volvemos a ser, non. O partido político convocante, eu parecer, ademais, demasiado evidente, outro partido de oposición que ni sequera compareceu,
Claro, non lle interesa falar das axudas que xa se están pagando, da celeridade en convocalas, non escoitei un solo reproche a falta de convocatoria de axudas a día de hoxe por parte do Goberno Central e, afortunadamente, somos moitos máis os que estamos en contra dos lumes e dos incendiarios dos que onte estaban en manifestación, que creo, outra cosa que o recoñezan os convocantes, que tivo unha afluencia menor do que eles e elas esperaban, sen unha dúbida. Insisto en que estamos tomando medidas dende o primeiro momento e algunhas das reivindicacións, vostede falaba da decisión sobre a moratoria do eucalipto, efectivamente, de aquí a final de ano, tendo en conta todas as circunstancias que están en xogo, a Xunta tomará unha decisión, por suposto, pero fora de condicionantes políticos ou fora de outra cousa que non sexa o interese xeral respecto á petición de creación dun servizo público de brigadas forestais. Bueno, supoño que os que reclamaban eso non deben saber que xa existe e que a extinción en Galicia é un servizo público composto por profesionais que fan un gran traballo, están integrados nunha escala da Administración da Xunta de Galicia. Supoño que os que reclamaban eso o facían por intereses políticos ou non se enteran moi ben de como están as cousas. Boas tardes, presidente. Hoxe publicamos que o presidente Feijóo beneficiouse da ocupación dunha vía pública para garantir a seguridade do seu antigo chalé privado en Moaña. Fixo grazas a un decreto de 2007 que outorga privilexios aos expresidentes da Xunta. Parécelle ben esta ocupación e sabe cantas veces ou cantos presidentes se beneficiaron ou se benefician deste tipo de privilexios? A segunda pregunta, a verdade que non o sei, efectivamente. Respecto ao expresidente Feijóo, no seu momento, e amparándose nunha normativa, tomouse unha decisión baseada en motivos de seguridade que agora unha sentencia decide que non concurrían as circunstancias e, por tanto, pouco podo decir. Quero facer unha valoración dunha sentencia, porque unha sentencia que se está, o que digo é que no seu momento, cando se tomou esa decisión, había motivos de seguridade que así aconsellaron, estou seguro. Se agora un xulgado estima que non é así, pois debe acatarse a sentencia e pouco máis que decir. Boa tarde. Eu queríalle pedir a súa opinión sobre se o que está ocorrendo, o que fai Israel en Gaza, é un xenocidio. Se usaría esta palabra ou como definiría. Non lle pregunto polo que ocorreu onte en Madrid en la Vuelta, senón pola súa postura con respecto a ser un xenocidio ou non. Gracias. Sí, entendín a pregunta completamente. Outra cosa é... Deberíamos falar tamén das consecuencias e das actitudes, pero respondendo a súa pregunta, me parece unha auténtica salvasada. Non ten nome e ten que parar canto antes. As denominacións máis técnicas creo que non poden ocultar o que está pasando e o que está pasando é que están morrendo miles de persoas e iso debe parar. A partir de aí, vostede me di que non me pregunta por eso e, por tanto, non lle vou respostar. Vou dicirlle que os métodos que algunhas persoas están empregando e as consecuencias para protestar contra esos miles de mortes non son ni moito menos, na miña opinión, os axeitados, digo polo que vimos onte, polo que vimos estes días, e, dende logo, non é de recibo en absoluto a actitude das manifestacións do presidente do Goberno, un auténtico irresponsable. Moi ben, moitas gracias.